Ola, seguimos cos titoriales nos que estamos a conxugar verbos. Hoxe é a quenda do verbo irregular dicir. Imos aló. Hoxe imos conxugar o verbo irregular dicir, porén, antes, recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila breakdance. A palabra que indica a acción é baila e, polo tanto, baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. É moi doado. Pregúntolle a persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo irregular dicir. Moi importante, sen verbo non hai oración. Comezamos co modo indicativo. Presente de indicativo. Eu digo, ti dis, el, ela di, nos dicimos, vos dicides, eles, elas din. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu dicía, ti dicías, el, ela dicía, nos dicíamos, vos diciades, eles, elas dicían. Pretérito perfecto de indicativo. Eu dixen, ti dixeches, el, ela dixo, nos dixemos, vos dixestes, eles, elas dixeron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu dixera, ti dixeras, el, ela dixera, nos dixeramos, vos dixerades, eles, elas dixeran. Futuro de indicativo. Eu direi, ti dirás, el, ela dirá, nos diremos, vos diredes, eles, elas dirán. Futuro condicional de indicativo. Eu diría, ti dirías, el, ela diría, nos diríamos, vos diríades, eles, elas dirían. E a quenda do modo subxuntivo. Presente de subxuntivo. Eu diga, ti digas, el, ela diga, nos digamos, vos digades, eles, elas digan. Pretérito imperfecto de subxuntivo. Eu dixese, ti dixeses, el, ela dixese, nos dixésemos, vos dixésedes, eles, elas dixesen. Futuro de subxuntivo. Eu diser, ti diseres, el, ela diser,
nos disermos, vos diserdes, eles, elas diseren. Modo imperativo. Di ti, dicide vos. Infinitivo conxugado. O infinitivo conxugado é eu dicir, ti dicires, el, ela dicir, nos dicirmos, vos dicirdes, eles, elas diciren. Imos coas formas nominais. Son 3 as formas nominais. Infinitivo, dicir, serundio, dicindo, participio, dito. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ambos os dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe na que conxugamos o verbo irregular dicir. E agora tócache. En parella. Eu dixese, ti dis, el, ela dicía, nos digamos, vos dicirdes, eles, elas dirían. Cos tempos verbais, presente de indicativo, imperfecto de indicativo, presente de subxuntivo, pretérito imperfecto de subxuntivo, futuro condicional, infinitivo conxugado. Xa o sabes? Pois vexamos a solución. Estas son as respostas. Eu dixese, pretérito imperfecto de subxuntivo. Ti dis, presente de indicativo. El, ela dicía, imperfecto de indicativo. Nos digamos, presente de subxuntivo. Vos dicirdes, infinitivo conxugado. E eles, elas dirían, futuro condicional. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!